Vale. Vamos a empezar, si nos parece, entonces. Son las 9:20, con 5 minutos de atraso, vamos a dar inicio a este pleno ordinario do mes de xaneiro. Vamos a ir primeiro punto do orde do día, aprobación sin proceder a acta da sesión anterior. A palabra ao Partido Popular. Simplemente podemos logo, cando hagamos mención que considerar para eso manifestamos durante a sesión de mañana. No que sempre iniciamos os cousas que xa me quedei máis literalmente. Entonces, para ahora, si non, seguiremos insistindo nas sesiones plenarias correspondientes explicando que o noso parecer o que falla dentro do que queremos que conste. Como se nota, non sei se algo por aí da acta, pues Vicente, pues entón vamos a proceder a votación da acta. Votos a favor, votos en contra. Vale, van as dúas, sí, de acordo. Vale, votos en contra, ningún. Non, abstencións. Vale, pues con 6 votos a favor. De acordo, pasamos ao punto número 2 da orde do día, expediente 885 de 2025. Trátase do novo convenio de colaboración da Xunta de Galicia a través da Consellería do Medio Rural e a Empresa Pública de Servicios Agrarios Galegos, SEAGA, en materia de prevención e defensa contra os incendios forestais para a consolidación do sistema público de xestión de biomasa nas faixas secundarias. Esta proposta de convenio foi dictaminada favorablemente na Comisión Informativa de Asuntos de Medio do outro día. Bueno, que xa comentamos en comisión como grandes novidades, diría eu, a primeira principal, que a FEGAM non se sumou a este convenio, polo menos en orixe, o feito de que estuvera a FEGAM, o que permitía que os concellos tuveran un interlocutor directo na comisión de seguimento deste convenio. Agora non está a FEGAM. Bueno, todos os concellos que esteamos interesados en asinar para facer parte do convenio temos que asinar de forma individual e, polo tanto, neste momento non vamos ter un interlocutor directo nesa comisión de seguimento, que creo que era importante. Non sei se a FEGAM vai mudar o seu criterio, o criterio que tuvo a FEGAM para non entrar, e iso que nos permitiron é que apenas había cambios dos que se propuxeron desde a Federación Galega de Industria e Provincia, non se introduciu ningún cambio, e que basicamente, como así é, o convenio era pues basicamente igual que o de anos anteriores, con unha salvedade que en vez de permitir actuar sobre un máximo de 10 km en vías de titularidade municipal, que é o que dicía o convenio anterior, agora se permite actuar con un máximo de até 12, por lo tanto hai un incremento de 2 hectáreas e a verdade é que poucos máis cambios. Tampouco hai cambios no que é o modelo de incorporación ao convenio, de comunicacións e demais, sino o mesmo esquema que serían anos anteriores. Sí que nos interesaba traer este primeiro pleno do ano, porque o que se estipula no convenio é que toda vez que temos fondos limitados para a súa execución, o criterio vai ser tamén un pouco por orden de chegada, que se van a aplicar outro tipo de criterios, como os concellos queimados nos últimos anos, que non nos correspondería, pero sí que se dice especificamente que a orde de asinar, a orde de entrada, digamos, no convenio, vai ser considerada con prioridade por ser este primeiro pleno do ano. Doy a palabra ao portavoz do Partido Popular. Simplemente vamos a mostrar a solución da extinción, por esa nova adhesión da propia FEGAM. Bueno, vamos, como decíamos, de seguir traballando, despois consideran que o convenio é axeitado, que lles pode interesar, pois, deixar de traballar. José Vicente. Votaremos a favor, pero sí que é verdad que se haga por orden de lista, como foi rápido, subos a altura,
se deve falar de asignatura para cambio. É assim. É evidente que non é un convenio ideal. De feito, a experiencia que tuvemos no último ano foi bastante negativa, porque nos le transmitimos a SEA a serie de hectáreas que, cando chegou o grau, cando chegou os incendios que nos afectou, non estaban desmontadas, sino que sí que estaban asignadas e comunicadas. Por tanto, a experiencia non é a mellor das posibles. Tamén nos consta que hai particulares, porque sabedes que a xente a título particular se pode, a o convenio pode solicitar que se haga, lle limpen as fincas das que non teñen posibilidade ou medios personais para facerles, teñen un precio público que lle aplican a particulares tamén. Hai particulares que solicitan este desbroces e que tamén moitos deles estaban sin executar, por tanto, pero de entre todos os males, pois é normal porque é a única ferramenta que temos, así que non é importante a mismo, non sei se hai un turno de réplica. Simplemente decir que a finca do instituto, é verdade que agora estamos en inverno, pero que continúa sendo importante. A finca municipal do instituto continúa sendo importante, que tienen varios centros municipais e que o instituto está dentro desa finca. Entón, está pegado ao pabellón, de feito, o instituto é unha finca en cuestión. Vale, pues vamos a proceder entonces a la votación de este segundo punto de orden del día, que se corresponde con experiencia 385 de 2025. Votos a favor, 6 votos en contra, 1 abstencións. Pues con 6 votos a favor e 5 abstencións aprobamos a versión conveniente. Pasamos ao expediente, a votación punto de orden del día, expediente 1101. O plan de actuación municipal de risco de inundacións tamén foi dictaminado favorablemente en comisión informativa por abstención do Partido Popular. Xa transmitimos naquela comisión, este un plan que se elaborou por parte do Concello en 2018 e 2019, que se transmitió a Xunta de Galiza naquele momento para a súa homologación. A Xunta transmitiron unha serie de cuestións que non permitían homologar, no que tiña a ver sobre todo con dos cuestións básicas que tamén mencionamos en comisión. A primeira delas que non recollía toda a legislación aplicable na materia, que ademais, xa que desde hasta ahora tamén variou, por lo tanto había que incorporar toda a legislación nova. E unha segunda cuestión que consideraban importante, que era que teníamos que incluir toda a información dos plans de emergencias ante posible rotura de presas que tiña, neste caso, Iberdrola, en todos os saltos que poden afectar a nosa finca, todos os saltos que afectan a agua. Entón, retomamos esa cuestión, falamos con Iberdrola, modificouse as cuestións que se nos sinaban por parte da Xunta de Galiza a través da mesma empresa que no seu momento redactara o plan, era no expediente. Unha vez introducidas as modificacións, trasladouse a Xunta de Galicia para a súa homologación. A Xunta xa nos deu o que, xa o homologou, e o que resta é aprobado aquí o pleno para poder publicado e que entre en vigor a estas altas disposicións. Bueno, tamén a nosa excepción, cosíamos a caído, que se teña en conta, como escrito a Xunta, ese plan de acción de Iberdrola, que estamos moi acortados por todas as empresas da contorna, pero, bueno, un tema bastante técnico, que non deixa cada unha de salir do Concello, vamos a estar neste punto. ¿Estamos en rúa? Nada, nos esperamos, yo tampouco teño nada máis que añadir. Vamos a proceder a votación deste terceiro punto do día. Votos a favor, 6 abstencións, 5 abstencións, 6 votos a favor e 5 abstencións. Queda aprobada a proposta do plan de actuación municipal ante o risco de inundacións. Pasamos ao punto cuarto, expediente 968 de 2024, este é o convenio de colaboración coa Conferencia Hidrográfica Miño-Sil para dotar de servizos de abastecemento e saneamento a zona das Pingueras, que tamén foi dictaminado favorablemente na comisión informativa correspondente. Xa está tamén tramitada a información por parte da Confederación, a que trasladou
a Patrimonio de Galiza a súa proposta de actuación nesta zona, que está afectada patrimonialmente polas propias bodegas que queremos dotar. Patrimonio de o ok, e agora faltaríamos que o Concello tamén a sesión plenaria, os convenios se teñen que aprobar polo pleno da corporación, que nos adhiramos a él para que para a Confederación Hidrográfica, que sería encargada de realizar a licitación das obras e, por tanto, a responsable da súa ejecución, poda facer Bueno, todo lo que sea mellorar un pouco, pois, para que nos ven, esa é unha zona que, en principio, o sea, caída, pues, que se canaliza, é unha zona importante, de feito, nos defendemos pues, esa promoción das covas, das bodegas deste municipio, que é algo singular, igual que outros municipios da zona, o que sí que pues, estamos en falta máis colaboraciones de sexo e confederación. Vostedes que teñen un mellor representación, no noso día traballamos moito co presidente da Confederación de Ourense, pois hai outras zonas que son delicadas, como a Conversa de Fonteira e demais, que había que canalizar moitos vertidos que están indo por onde non deben, e aparte de unha das funciones da Confederación. A Confederación está facendo paseos, está facendo outras cuestións que en sí son boas, pero son estéticas, e outras que son necesarias, e de feito afectaron a este municipio co tema dos incendios, os barrios estaban sin remontar, eso provocou que arderan as viñas, eso saben os viticultores de aquí da zona, por facer unha lixación precisamente do traballo da propia Confederación. E depois, cuestións deste calibre, que digo que podían colaborar tamén, xa que están facendo a canalización de examen desa zona en concreto. Hai outras zonas que levan moito tempo esperando e que nos traballamos, de feito, dísenos, entre comillas, esperanzas para poder canalizar desagües que xa digo verten o propio arroyo e facer unha limpieza do propio arroyo e intentan, pues, que resumamos nós é que dentro do Concello pues, non é factible. Entonces, estamos a favor de que se pague este traballo, vamos a votar a favor, pero nos gustaría, xa que ustedes representan en parte tamén do grupo socialista, pues, a Confederación se implicaron un poquinho máis con este Concello e para tamén un traballo que lle compete e que é realmente competencia de nós. Nos traballamos por iso, si cambiamos. Vamos a facer tamén a votación deste cuarto punto de orde do día, que é a proposta de convenio de colaboración con Confederación Hidrográfica e os votos a favor. Por unanimidade, este cuarto punto de orde do día, pasamos ao proposta de resolución, moción do Partido Socialista, do Grupo Municipal Socialista, sobre o cambio de horario das farmacias de Palabra. Gostamos. Esta moción presentámola porque este ano empezaron a cambiar os horarios das farmacias de Arrúa, Larón, Cupetín, o Bolo, todas as que non teñen PAC. Agora poden ter un horario reducido que só lles obrigan a facer 38 horas e media. Entón, nos solicitamos, pedimos que se teña en conta a Xunta de Galicia, que ten tamén parte de Panesto, pois que les facer guardia, non é que desde a oportunidade de facer guardias, porque según está o decreto, pois estamos no límite dos 15 km, 15 minutos, para ter que facer guardias. Tamén as farmacias obriganas agora para poder estender o horario, pois ter que contratar máis farmacéuticos. Entón, claro, eles dixen o horario que máis les convén eles, pero deixan desatendido a unha zona rural que se ve un pouco abandonada, porque encima de que somos a población máis envellecida, máis necesario de medicamentos e de consellos, que antes sempre o farmacéutico era a persoa que tiña cercana e que te axudaba sin ter que acudir a urxencias ou PAC, pois agora obrigan, agora entendo porque a xente vai ao PAC con unha simple picadura ou un dor de boas ou que sei,
calquer cousa leve, pois van ao PAC porque necesitan unha receita para poder ir á farmacia para que cho den fora de sobrado. Pero as farmacias agora teñen que abrir hasta 1:30, no mediodía, das 9:30 a 1:30, e logo de... Bueno, hasta as 7:30, digamos, o horario de tarde é hasta as 7:30. Poden facer horario seguido de 3 horas de media, pero ten que ser seguido e cerrarían as 4:30 da tarde. É dicir, que a partir das 7:30 da tarde xa estaríamos sin farmacias en a rúa, o Bolo, Petín, e antes repartíanse as gardas. Entonces, sempre tiñamos algo cercano a onde acudir, e agora hai que ir a acudir ao barco. E a máis cercana, ou se non había Nautriles, que son as que teñen PAC e teñen farmacias de barco. Sí, bueno, vamos a estar en este punto, ¿vale? Pero más que nada para que no se malinterprete, vamos a intentar explicar que nos consideramos al respecto. Evidentemente a todo el mundo nos gustaría que estuvieran las farmacias abiertas cuanto más tempo en todos os municipios. Hai farmacias en Arouca, hai farmacias en Martín, hai farmacias en Petín, hai farmacias en Viana, hai farmacias en Madeira, hai farmacias no Bolo. E bueno, eu vexo que esta moción ven a caída o que está a acontecer aquí en Arouca. Manuel é o centro. Xa, pero bueno, estamos falando de outras poblacións que teñen farmacia tamén. Estás incluindo neste argumentario. Entón estás imponiendo unha farmacia da rúa que é unha empresa privada que está regulada por o decreto correspondiente. Eu penso que o PSOE está facendo unha interpretación que non é a caída sobre o decreto concreto. O sea, a obrigación de dar guardias é das poblacións que teñen PAC, e a rúa non ten PAC. Non ten PAC a rúa, non ten PAC Viana, non ten PAC a rúa, bueno, o Bolo sin ten PAC. O Bolo sin ten PAC, non ten PAC. Non ten PAC a rúa, non ten PAC a Arouca, non ten PAC Vilamartín, non ten PAC o Bolo. Entón, si tú tens que acudir ao PAC para que te atenda, e o PAC está no Berto Valdeorras, nesas poblacións que están afectadas, a obligación de ter a proximidade dos 15 km é dentro do PAC. Entón, as farmacias do barco sí están abertas para tener ese PAC. De feito, as farmacias teñen que expedir os seus medicamentos baixo unha receta médica. O sea, temos que ir pola receta ao PAC, ou non la dan pola mañá no centro de saúde. Entón, neses horarios, a farmacia, en principio, está traballando. Entón, que pasa? Non cerran todo o fin de semana. Está pechan pola noite, como ben sabe, eu xa me informei daquela. Eles, como pon aquí o Colexio de Farmacéuticos, non lle pode exigir absolutamente nada ás farmacias porque están cumplindo o Real Decreto. Non poden exigir que o seu funcionamento porque é un negocio privado. Entón, non entendemos moi ben a moción, e por eso nos abstemos, ante que a todo o mundo nos gustaría que nos atenderan as 24 horas do día, vale, como estaba acontecendo antes. E agora están abrindo desde as 9:30 hasta as 14 horas, vale, do sábado, hasta as 9:30 do lunes, hasta as 14:30, perdón, hasta as 14 horas do sábado. E queda sábado por la tarde e domingo. Vale. Evidentemente, cando están abertas estas de guardia, tampouco teñen obrigación de expedir sin receta médica. Por tanto, un antigripal, como se elaborou, como se dixo, tampouco teñen obrigación de dar. E un medicamento sin receta tampouco. Entón, tampouco ten moito sentido que xa que ten que ser a xente desplazarse ao barco para recibir a atención médica, pois non recolle ali xa o seu medicamento, porque a xente xa tuvo que ir ao barco. De algún xente xa se tuvo que desplazar ata ali. E ali sí que está na propia población a farmacia de guardia. Entón, temas de medicamentos que poden ser útiles e poden ser necesarios, pues temos que fazer acopios cada un, como podemos co pan cando está a panadería, ou pues, temos que repostar si está a gasolinera fechada. Temos que ter o depósito cheo, pues, temos que fazer unha labor preventiva e non abusar ao mellor dun servicio tampouco que, entre comillas, como pode entender, non é rentable a propia farmacia. Porque se sabe que na farmacia te cabe sempre un farmacéutico.
hai que pagar un farmacéutico de guardia para vender cuantas farmacias. Igual que se nos obligaran a nos a ter a luz encendida pola noite, sin ningún motivo aparente. O sea, vamos a que nos digan a todos, no, pues tedes que encender a luz pola noite. Pero para qué? O sea, realmente, honestamente, hai que entender o seu negocio. Depois son farmacias pequenas, o sea, a da rúa ten un poquinho máis de movimento, mellor que a do bolo. Pero son farmacias pequenas, e podes contar con personas que contan. Entón, se hai unha persona desa farmacia que ten que conciliar de alguma maneira a súa vida particular, porque normalmente a xerencia recae precisamente no farmacéutico, pois tamén estamos impedindo facer, non vai a estar ocupando ou impedindo facer a súa vida personal. Entón, claro, se de alguma maneira se axudar económicamente ou ver alguna aportación de algún tipo, pero claro, que non podemos facer pecharle a calle a farmacia, e depois estar preocupados que si vende non vende, hai que intentar axudar os negocios, axudaros en todos os sentidos. Entender que o que ten un negocio tamén o ten que ser de comida rentable, porque pode ser un negocio, non é unha ONG. Entón, si eles viran que lle resulta interesante e que van a vender, evidentemente nadie vai contra o seu propio negocio, nadie vai dicir, eu podo pechar estas horas porque resulta que podo vender X. Vale. Entón, non entendemos a moción, a nadie se lle pode exigir que fagan máis do que lle obriga a normativa. Eu penso que teñen un error de interpretación do propio decreto porque o que se refire das distancias é con respecto ao parque. Ou iso, polo menos, é o que interpreto eu. Vamos a ver, con independencia de lo que expón a moción, eu creo que a larga que nos plantexaron a Israel, bueno, creo que si podemos copiar a población de Vilana, evidentemente que máis núcleos de población, pero muchísimo menos habitantes, eso subsanaría todo o problema. Certo é que se precisa de unha tamén a farmacia, pero tamén é certo que un chupete pode ser para tortura. Un chupete, porque ten un exemplo. Entón, con independencia de que se pode establecer un criterio de reparto do horario de apertura, de tiña rúa, como se fora transitoria, eu creo que é necesario defender a moción como chamada a atención para un servicio non público, totalmente público, de que se exerce a través dun título obtido na universidade, pero logo a través dunha intervención no mercado que precisamente non é barato. Vale? Eu creo que a rúa e a súa área de influencia, pois pensemos que se temos 2 días, sábado, domingo e festivo, xa non estamos falando de un sector así. Sin farmacia, ademais, eu creo que, bueno, non habría unha grande dificultade por parte dos propietarios. Outra cousa que comprendo que todo o mundo lle interesa, bueno, o fin de semana, pero creo que sería o primeiro paso para reclamar tamén a necesidade, de forma obxectiva, non se trata aquí de decir as cousas por decidas, sobre todo no horizonte máis próximo que lonxe do futuro centro de saúde. Non sei se é Probache casi toda a argumentación. Claro, a farmacia é un negocio privado, efectivamente, pero un servizo público, evidente. E ademais é un negocio privado que eu creo que está, tamén Vicente, altamente regulado, altamente intervido por esta a farmacia. Non están no libre mercado, están reguladas, tenemos criterios que non pode haber 20 farmacias na rúa, só hai unha que por algo. Porque igual que se regula nesa cuestión, por ese mismo motivo até agora se regulaban as guardias nas farmacias. Eu creo que todos e todas, seguramente todos e todas,
nos tocou ir á farmacia de guardia pola noite con ou sen receta. A veces con receta de un medicamento que por motivo X pois te olvidache de recoñer, a veces sen receta por urxencias que ocurren e que non precisan receta, que ocurren moitas, e nos estamos na rúa, pero tamén estamos obrigados. A mí me parece correcto que se incluan os concellos da contorna, porque se desde a rúa, a mí que ten pasado ten que ir á farmacia de Viloira, que non está a 10 minutos, ten que ir á farmacia de Viloira pola noite, non? Se nos consta desde a rúa, pois desde o Bol, desde, non sei, San Pedro do Bolo, pois estás obligando a xente a facer uns recorridos nun contexto de emerxente que moitas veces o igual non tes a capacidade de facer, non? E despois unha última cuestión que eu creo que tamén mencionou Ana na súa primeira intervención, que ao final tamén se están a saturar as urxencias, non o xa, as urxencias nocturnas de moita xente que non tiña necesidade de ir a urxencias. Se se pudiera recurrir ao farmacéutico, como se recurrir, como se recomendaba, tamén decía ela antes, non? Que para cuestións non podías acudir ao farmacéutico de cabecera. E cando estábamos aquí desde Tertulia, antes de empezar o pleno, falábamos de cousas, incluso, pues, Vicente mencionou un chupete, pero cousas tan básicas como que un rapaz ou unha rapaza pode haber uns preservativos unha noite en un momento determinado e que non hai xente que muita os outros cuestións. Nos vamos a votar a favor desta moción. Perdón. Sí, non quería decir, por exemplo, o Bolo e a América non teñen PAN, pero teñen servicio de urxencia especial e, sin embargo, non obriga a ter a farmacia de guardia. É dicir, aí sí que te atende de urxencia, atende chumel, pero non tes farmacia de adquirir. Tes que ir ao bar. Despois, este cambio, o que fixo con tantas, por exemplo, as farmacias entre elas cercanas podían acordar guardias, pero ahora non se les permite. Claro. Entonces, eso é o que pedimos, que no decreto sí que se permite, digamos, un especial, e o que queremos é que o Colexio de Farmacéuticos vexa esta zona como de xeito especial para permitir que entre todas sí que fagan unhas guardias entre todos, non obrigar a un, porque se ten unha carga grande entre dous farmacéuticos, ter que estar sempre de guardia, pero se juntamos con 5 farmacias na zona, sí que se podría ter guardia bien cercana. Despois, a rúa topase uns 15 km raspados do barco. É dicir, que entraría dentro dos 15 km do parque. É dicir, que sí que podría entrar nas guardias. Porque as farmacias que entran en guardias son as que están a 15 km do parque, ou a 15 minutos. Non podría, non teria que serlo, pero non sei por que non o terá. Pero bueno, non vamos a intentar obrigar a, decimos, unha empresa privada. Entonces, o que nós queremos é solicitar que haxa que deixe o Colexio de Farmacéuticos que permitan facer unhas guardias especiales nesa contorna, que si co permite o decreto, pero que non se fixo. É dicir, as farmacias en outubro teñen que decidir que horario teñen, os que non entran en guardias. É dicir, tú podes facer 38 horas e media, 50 horas e pico, para 50 horas e pico, que era o que tiñan antes, que estaban as tardes da noite, sábados e domingos de mañá, eso non lles obriga a ter un farmacéutico máis. Un farmacéutico, claro, teña que estar ao pé do cañón, e ten que estar un ano inteiro con ese horario. Entón, esos foron os cambios deste decreto que, claro, os farmacéuticos que fixeron foi quedámonos no mínimo, porque senón despois temos que estar todo o ano con eso. É o que pedimos, é dicir, que teñan un especial nesta zona e que poidan facerse guardias entre todas as farmacias, que iso, penso que para eles non está mal, facer unha guardia cada 5 fines de semana non sería, penso, tan grave. Claro, non, eu penso que eles, se o consentiran, que o farían, porque hasta o fixeron, pero agora non o consenten, a non ser que o autoricen. Entonces, era eso, por eso pedimos que se teñan en conta o especial papel do rural. O rural está abandonado, e iso, sobre todo tamén, o Bolo, os pobos cercanos, antes usaban a rúa era o ponte, e agora non, agora teñen que acudir hasta o barco, e iso, a ver, e logo outra cosa, por exemplo, eu traballo en urxencias, chega unha persona na ambulancia, aténdese, e volves a ir na ambulancia, a súa casa, onde consigo os medicamentos, non sei, a quen lles consigue, non sei como.
pero a farmacia no hospital está cerrada. A veces hai medicamentos e día, pódense dar, pero aí os que hai. E logo que dicíades de ter unha copia. Sempre se nos dixo que non fixéramos a copia de medicamentos. Sempre era o que se falaba. Non se fan a copia de medicamentos, e se tes alguna dúbida co prospecto, consulta o teu farmacéutico. Entón, se sobra aquí, acabouse. Ora, as farmacias abren menos que os supermercados. Ora, un chupete vamos por los supermercados. Será tamén eso, que ahora tenemos que obrigar a que se expidan certos medicamentos antipiréticos e certos que se expidan nos supermercados. Que se liberalice, porque é a única maneira. Vale, non se dixemos, non sei se que nos o Gallá se abrían as 24 horas do día, que non queríamos que se nos malinterpretase. Non é que, a ver, eu, por a información que eu tuve, preocupeime de informarme, o sea, Villamartín non fai guardias, non fixo guardias, e Vicín non fixo guardias, non fai guardias. Entón, evidentemente, esta é unha idea que está eu aquí tamén, o sea, si as farmacias deste ámbito, pois Petín é un pouco máis cerca o Bolo, e o Bolo incluso é máis cerca o Bolo que a Rúa, que Petín. Entón, estamos exigindo a Rúa que asuma unha serie de obligacións que non lle estamos pidindo a das farmacias. Entón, non creo que nadie lles impida poñerse de acordo, pero parece ser que non hai interese por parte das farmacias de Petín, de Villamartín, non hai interese por parte desas farmacias de facer esas guardias. Evidentemente, se repartimos a carga de traballo e damos o servicio, pois eu penso que ter que fazer un fin de semana, incluso a veces menos, un mes, cualquier farmacia xa da Rúa ou de Petín ou de Villamartín, pois o podía justificar, pero según parece, non están interesados en facer. Vale, e pois, negocio privado, sí, que o que decía María Abel, vale, pero está regulado. Entón, esa regulación é a que lles consiste precisamente facer o que están facendo, senón impediríanlle que o fixeran. Entón, non, o sea, non é unha cuestión. E pois dicen, José Miguel, non, é que hai que apoiar para ver que tal. Sí, pero a moción dice o que dice. E nos para apoiar esta moción tenían que presentar outra cousa. Por iso nos vamos a Esther. Vale, porque dice o que dice. E dice o que está plasmado aquí, os puntos de acordo que están aquí. Pois non nos podemos poner a favor. O sea, non vamos a votar a favor algo que non dice a moción. Pois cambia a moción e terán o noso acordo por parte deste grupo de oposición, pero dice o que dice. Entón, por outra parte, servicios de urxencia, emergencias e cuestións relativas e importantes, pois tamén as ten que prestar o Concello. Igual que non fomos exemplo en algunhas cousas, noutros ámbitos, digo, somos a nivel de regulación, pois tamén ustedes que están gobernando reduxeron o horario da policía local. O sea, ahora este Concello tiña a policía local, non dependían os horarios, xa non o ten. O sea, non se supliu dentro do propio Concello e se predica como mismo exemplo. O sea, estáse pedindo de parte do PSOE que faga un negocio privado, algo que non pone o seu real decreto, contando, como dixo vostede, que o millor, sabes, estaban de acordo, pero parece ser que non. Entón, claro, isto é unha moción un pouco inconsistente, un pouco insolvente. Entón, claro, nós, o allá, estamos a favor de que se abra o máximo posible, pero tampouco podemos imponer en algo que non ten obligación de facer. E menos, considero que están ustedes habilitados, cando xa digo, cousas importantes en accidente de tráfico e tal, están recurrindo a outros servicios e o propio Concello anulou que é, por exemplo, o horario de policía local. Bueno, xa digo, a todos os turnos rotatorios, e nós tamén sí, tamén que deixamos, cando estábamos gobernando, por un PAC aquí na Rúa, por un PAC no novo centro de saúde. Entón, se houbera PAC e se podera conseguir, evidentemente, pois xa non teríamos este debate, porque xa estaríamos obligados. Entón, en resumen, o Gallá poden abrir, o Gallá se ponen de acordo, o Gallá realmente haxa un interés de todas as farmacias que, en
principio nos consta que non, porque senón xa vivían manemos eles as guardias. Se eu teño un negocio privado, como estamos falando, en Vilamartín, e vexo que a rúa pecha e me interesa, abro eu fago esas guardias, que non me poden impedir, porque a guardia siquiera, é voluntario. Entonces, o petín que está máis cerca do outro, e incluso ten a caída da rúa. Entonces, vamos a ser serios, entre comillas, vale? E non podemos apoiar algo que non se está plasmado neste documento. Se queren que apoyemos outra cousa, e veñen con documentación que o acredite, pois non temos inconveniente de apoiarlo, pero xa ven que tampouco nos estamos negando, xa nos estamos opoñendo. Entonces, o do acopio, non nos referíamos a acopio de medicamentos, nos referíamos a un antigripal, non un acopio de medicamento, que polla teña un margen determinado, que pode ser para calquera, un chupete, ter 2 chupetes, ou ter unha caixa de preservativos que aparte non son se expenden nas farmacias, porque hai outro sitio na rúa onde se pode conseguir preservativos. Hai unha máquina expendedora na gasolinera que eu sepa, bastante tal, en algúns locales tamén teño visto preservativos, entonces non me vale como exemplo, o sea, e aparte o que falamos, o sea, se eu pasamos en todos os ámbitos, o sea, isto é un medicamento, vale, que é máis importante, máis relevante, pero falaba da gasolina, falaba do pan, falaba da sal, do azúcar, un pouco, pues, non falo da acopio de, non podo apoiar que se falaba, bueno, pues os medicamentos xa veñen sobremencionados en cuanto a comprimidos, e depois ir encima, pues se me pasa algún momento, pues coller outra caixa, cando realmente me recetaron que me recetaron. Pero falo de medicamentos que sí que se van a por esa farmacia, ou un chupete, o que sea, bueno, pues temos do chupete, pero que, sabe, pues, pode pasar ese caso en particular, pero xa sería un pouco máis culturosa, particularmente. E se nos temos que desplazar, pues, olha, non é unha cuestión de que é un fastidio, sí, entendemos todos que é un fastidio, todos o sufrimos e padecimos, pero non é culpa da propia farmacia. E nin podemos imponer algo que isto non está no propio regulamento. Quero ver que a primeira argumentación non fago máis, vale ser que non un dolor de cabeza. Que tampouco teño nada que engadir, pensar o debate. A única diferencia, digamos, destes decretos anteriores é que setaron os horarios de tal forma que os farmacéuticos teñen que decidir, antes non tiña que decidir, antes facían as guardias, se querían, se non, a repartían, pero ahora eso non se despedía. Ahora teñen en octubre que dicir, fago este horario, e todo o ano tens que facer este horario. E logo as guardias non teñen por que ser localizadas, poden ser localizadas, non teñen por que ser presenciales. Entonces, pero isto ten que permitir o Colexio de Farmacéuticos, a Xunta neste decreto se permite facer algo especial nas zonas rurales, hai zonas especiais, e aquí sí que se podría fazer, sobre todo, polo bolo, que é unha zona que é urxencia, que atención urxente, sin pago. Entonces, non entendo por que lle consinten non ter atención farmacéutica. Vale, vamos a proceder entonces a votación desta moción, moción sobre o cambio de horario das farmacias en Valdeorras. Votos a favor? 6 votos a favor, votos en contra, abstencións. Con 6 votos a favor e 5 abstencións, queda aprobada esta moción. Pasamos a actividade de control, unha vez rematada a parte resolutiva, o punto número 6, a delegación de contas do expediente 127/2025, xa se deu conta dele tamén a Comisión Informativa do día e a Auditoría de Saneamento que fixo o Concello da Rúa este ano a través dunha solución da Xunta de Galicia. Damos conta tamén dos decretos de alcaldía e pasamos a Robes a pregunta que para o portavoz do partido. Rápidamente, con respecto aos decretos, faltan dos decretos que non teñan desde nos aportou, Número su fecha. Sí, vamos a ver el decreto 2025-0411 y el decreto 2025-393. Son los únicos que nos vamos a dejar. Despois, respecto
a ser decretos, pues, bueno, non vamos a entrar en moitos pormenores, simplemente preguntar que hai aquí unha factura que consumiste colocación de bombas de calor portátiles no centro de saúde. Non coñecemos o proveedor, se me poden indicar se é un proveedor de zona, un proveedor Hugo da Silva Moral. Ese é o nome do proveedor. Bueno, xa, pero digo, Sí, si así na autora. Despois, vemos que hai dúas facturas e queríamos pois, que se nos concretar un poquinho máis os traballos, porque poñen por 5.615 euros un aglomerado no viante acceso polígono industrial. O sea, que si poden detallar un poquinho máis que extensión de aglomerado, porque son 5.615 euros de aglomerado. Outra factura, con respecto a unha estructura para o depósito de auga, mellor é a caída, sabe? Porque, claro, non temos máis información do coste, e o coste son 9.014 euros. Saber que tipo de estructura é, pues un poquinho máis de información, porque é un gasto bastante importante, non gustaría saber a que se refire. Outra incidencia que non sabemos se é un erro, vale, na productividade, no decreto de productividade, no decreto 450, hai unha productividade de un traballador que, por exemplo, se chama un poquinho de atención e queríamos saber se é un erro dunha administrativa. Págase por productividade nese mes 3.029,69. Non sei se é un erro ou non. Pues entonces, que nos expliquen por que esta diferencia tan abismal nun único incentivo. O sea, non decimos que non os merece, pero bueno, se nos poden unha explicación maior, pues sería de agradecer. Despois, vemos que se presenta a documentación do Obradoiro. Queremos saber, porque aquí é unha unión da Rúa, co Barco, Vila Martín e Petizo, o sea, son 4 concellos. Entonces, nós entendemos que hai unha limitación de traballadores e se houve realmente unha merma de traballadores en proporción, claro, que temos que repartir con todos os concellos os que están estipulados por Obradoiro. E se iso supuxo que a Rúa, o sea, unha agrupación de tantos concellos, pues teñan menos traballadores por Obradoiro. Hai outra factura que, bueno, que aparecía nunha serie de relación de gastos que aparecía no decreto 2025-0439, vale, que máis adiante de esa documentación, pues xa non sabía pues a que correspondía, bueno, simplemente pues, indicar que, bueno, que en este caso non sabíamos a que correspondía, pero despois aparecenos que son, hai un gasto de 4.053 euros por uns generadores Jaimas escenario para o son da estación, cancelado por incendios forestais en agosto de 2025. A ver, seguramente este é o traballo que se facturou por parte de Montesí por ese concepto que se aplazou, pero queremos saber se houve un pago anterior ou había se se pagou 2 veces, se houve alguna melhoración no caso de que se montara anteriormente, se estuvera montado, pois se pagou o montaxe ainda que se aplazara, queremos saber, e se houve algún tipo de desconto, se de pagarse algo, que foi o gasto de montaxe, pois en que cuantía se reduce con respecto ao presupuesto correspondente. Tamén queríamos unha aclaración sobre 6.000 e pico euros de 6.050 euros de traballo dese escombro no vertedoiro durante os incendios forestais. A ver, un poquinho máis concreto, porque, bueno, se hai aquí unhas limpezas, tamén por 6.000 e pico euros das captacións, que entendemos que poden ser caídas, porque habría traballo nese sentido durante esas fechas, pero en concreto con isto pues non é moi ben explicado, porque só temos esta información. Entonces,
saber a que corresponde. Por respecto aos traballos no albergue, decreto 2025-0437, vale? Hai unha factura de 25.000 e pico euros, outra de 3.000 e pico euros, e unha de 1.000 e pico euros. Claro, aquí non consta ou non vimos a que correspondían estes conceptos. Entón, saber cuáles foron estes traballos que fixeron estas empresas concretamente no albergue, o sea, cuáles foron as melloras que se fixeron nese albergue. Temos unha promoción premium da Bacofesta do 25 de 2.325 euros de festigaleiros ou algo así, para ver si claro, creemos que é unha versión bastante importante, queremos saber si se notou un retorno ou si teñen medido ese retorno a raíz desta inversión. Hai un catering tamén para o son da estación, queremos saber por que se fai este gasto de 572 euros. Non creo que sea unha parte do convenio que hai con ninguna institución. Entón, por que se gastou este dinheiro, en que sentido se fixo esta inversión. Vale. Outra factura de Montesí de 5.324 euros da convivencia infantil Cholenela, baños, carpa e hinchables, son e carpa, outra vez, vale. Entonces, esto simplemente que nos lo aclare, vale. Os baños aí no colexio estaban abertos os baños, os 6 baños do propio concello, e con respecto a por que asume esta factura do propio concello. Non sei se ten obligación, se xa un convenio, se ten que ser o concello, se lle pedido colaboración de a ver por que motivo temos que fazer este desembolso nunha actividade que é dos colexios da zona. Outra factura tamén de Montesí de 1.331 euros para os hinchables do campo de baloncesto. Ata onde sabemos, nos constaba a nós, o campus pagaba os seus propios servizos, o sea, non se lle asumir este tipo de gasto. Non sabemos por que se tomou esta decisión, se nos pode dar esta explicación, se nos compete, se está ben pagada, se incluso se pode facer ese traballo. Despois, con respecto a salen os dous pagos diferentes, non se sabe se é un erro ou hai dúas intervencións dunha empresa que se chama Mercantel, unha coincide con unha obra, hai dúas, bueno, vou preguntar. O decreto 2025-417 e o decreto 2025-416, un por 29.950 euros e outro por 25.950, son importes distintos, un si coincide con a subvención que está aprobada, pero outro non, e non sabemos onde se fixo a intervención, tampouco, porque non pode ningún lado. Non sabemos se é no mesmo parque ou parques diferentes. Se é no mesmo parque, a ver, o sea, por que se establece, o sea, a que se corresponde e que ten que ver cada gasto, un servicio de taxi por unha incidencia, simplemente con esa incidencia o que aconteceu, simplemente vayamos, que é o que pasou. Hai unha incidencia e temos que pagar un taxi, pues a ver, por cual motivo. É pouco importe, pero bueno, é simplemente curiosidade. Por cuestión da incidencia, porque é o que vai acontecer. Mellor eficiencia energética do pabellón deportivo da Rúa, decreto 407, 2025-407.
tamén importe 30.405,92, non aparece, salvo error, a empresa que se lle pagou, entendo que a concesionaria non aparece reseñado. Hai que saber se precisamente, como se estaban diciendo as facturas, por saber si vemos unha sanción de confederación, que non sabe por qué, de 9.143 euros. Non aparece tampouco nese decreto, no que é o documento, si aparece no listado do resumo dos decretos, pero non aparece no propio documento que é unha sanción, a que é debido ese pago. No propio documento non aparece, si que aparece no resumen, na relación de tal. Entonces, saben que cargar porque é sancionado neste concello por 9.143 euros. E despois, unha curiosidade, porque nos chegou desde a documentación este documento. Se envió un correo a los portavoces porque se coló por el nombre de ese documento. Vale, é un documento do 2019, claro que le volveu a confusión. Sí, igual. Era este fecha, pero que no. Claro, a ver, nos realmente preocupou, porque dixemos, bueno, resulta que o presidente do Partido Popular está presentando unha moción, porque nos, evidentemente, non temos conexión. Estamos todos no mismo Claro. Digo, entonces, claro, cando empecé a ler, dixen, bueno, o Partido Popular da Rúa presenta unha moción, o van a presentar de urxencia no propio Concello, tal, e ven, curiosamente, o tema dos veladores e das terrazas. O sea, por unos contenciosos administrativos no seu día, que sabe que ten unha sentencia que traspasei a vostedes cando foi o traspaso de poderes. A sentencia tiñase que ejecutar en diciembre, o sea, unha sentencia sin recurso, vale? E a día de hoxe, dixeron que, bueno, que estaban tomando medidas, que se iba a facer, que non se iba a facer. A norma nos corre piso ningún. Pero resulta que esta denuncia partiu do Grupo Socialista do BNG. Saliu unha sentencia favorable, recurriuse, porque saliu sentencia definitiva, traspasouse o Concello para que pediese explicacións e ainda non se nos deron, ni pasou nada. Entón, é curioso, digamos, bueno, é un pouco surrealista. Entón, isto por unha banda, e depois, con respecto a algo se pregunta, non sei se quere falar xa, vale, pois, outra cuestión surrealista para nós é ver como o portavoz do BNG na Diputación defendía un proxecto noso do Grupo Municipal Popular naquele entonces para que se rehabilitara e se fixera a oficina da Diputación. A sede da Diputación aquí na Rúa. Nós, cando se tomou a decisión de non facela, o puxémonos internamente no partido, decimos públicamente non nos cae, ao contrario, estábamos defendendo os intereses dos nosos veciños. O BNG, a alcaldesa, hai manifestacións en pleno, manifestacións públicas dicindo que, bueno, que ese edificio que tamén se podía reaproveitar para unha cuestión de tal, pero non pelexando por esa oficina que sería o primeiro organismo que viña para a Rúa en moito tempo. E agora resulta que o BNG, que temos que agradecer, un agradecimento que temos públicamente, que defender o noso traballo, con respecto a que se rehabilitase precisamente esa oficina e se fixera esa oficina de Diputación na Rúa. Nós seguimos defendendo esa postura. Estamos a favor, non estamos de acordo co que se puxo no pleno, porque se dice que hai que rehabilitalo, bueno, hai 400 metros cuadrados, os argumentos que dan. O sea, como decía o do BNG, nese caso é unha enmenda a totalidade do noso traballo. Entón, non vamos consentir que se enmende o noso traballo cando consideramos que unha encima era unha cousa contra o noso povo e que se culpou e que non se apoiou debidamente desde o grupo de goberno.
Nos non vimos que se moveu o Enegas outros niveis, defendendo, defendendo o noso traballo, pero aquí non ningún movimento nese sentido, ou a non nos consta. Información do Codillo que dimos na comisión, non se nos respostou a consulta. Non sabemos, hai rumores de que non subirá as entradas, pedimos información sobre como vai ser o proceso de contratación, entonces estamos un pouco en off, o sea, non temos información ninguna e ni siquiera de quenes van a ser os homenajeados este ano, pero tampouco se nos avisou para a inauguración da oficina do Peregrino, que se abriu na Capela, nin do Concello, nin de ningún lado, o sea, eso simplemente é unha... Non, estás moi confundido. Porque estás gobernando con PP, son de vos, sabedes? O sea, te digo aí. O sea, mirai o Congreso do PP, o sea, estás moi confundido. E non tens razón, Margarito. A veces que te tengo que calar, pero neste caso, que estás gobernando con PP, son de vos. Bueno, queríamos, dijimos que íbamos a presentar por escrito, porque nos gustaría que nos respondiera de palabras, porque en outro pleno dixemos, se non nos resposta de palabras, presentaremos por escrito. Usted contestou que dixéramos que presentaba por escrito. Nós dixemos, se non nos contesta de palabras, presentaremos por escrito. O que lle preguntamos é por que subiron a precio das entradas da piscina municipal, habendo unha ordenanza que regula precisamente o precio das piscinas. Entón, se non poden corresponder de palabras, porque, digo, se non de resposta de palabras, presentaremos por escrito, para que quede clara a pregunta xa neste pleno. Con respecto ao campo de fútbol, parece ser, como nos dicen, que se lle prometeu a sustitución do césped, hai unha falta de iluminación que parece que está reivindicada porque fallan varios focos e todavía non se solucionou o problema, eso que nos traslada. Preguntamos tamén na comisión que pasaba ca limpeza da Galiña Azul, porque varios pais e xente preocupada pola situación da Galiña Azul, e respostouse, bueno, que era un tema de que evidentemente, pois, faltaba a persona que se ocupa habitualmente da migración, entrou a mesma empresa que está facendo limpieza en outros sitios, que parece que a xente está contenta co servicio que dá, noutros sitios, pero neste en concreto parece ser que non, pero que é un tema do propio edificio, bueno, pues que nos explique o que comentaba, e nos manifestar nese momento que era un problema do propio edificio, o sea, un efecto constructivo, por o que é un efecto constructivo. Entonces, si a ECO realmente sigue opinando que é unha cuestión de mantenimento dun edificio municipal que ten un efecto constructivo, ou é unha cuestión que lle compete a outras administracións. E, pois, en principio, nada máis. Vale, son moitas cousas que vou telegráfica e me camo as cousas e as contestarei por escrito. E vai dar a palabra primeiro, pero se non te parece mal, por ir rápido. Sí, no. Decretos e os que faltan, eu casi diría que sería un erro na foto de impresión que se colaría, pero así se traslada. A segunda xa ya contestei. Aglomerado vial de acceso polígono industrial. Sabe que a Consellería de Infraestructuras estuvo facendo varias melloras de firme en todas as vías das súas titularidades do noso concello, tanto na travesía como na avenida Migalejo, avenida de Quior, na zona do polígono, Barreais, etc. Entón, aproveitando que está ali aquelas empresas que tienen que facer un tramo do vial da Consellería, entendimos que, aproveitando eso que estaba ali xa a maquinaria, que é o máis costoso, como ustedes saben, é importante facer todo o acceso, non sei exactamente os metros, se ten interés, ellos decimos, o revisamos e ellos decimos, pero foi, bueno, un tramo bastante grande toda a curva que era acceso pelo industrial que estaba moi mal e aproveitouse tamén para facer un pouco do arcén para que houbera máis holgura
o dar esa apoyo, non é grandísimo, sabes? Si no están en la factura, están en el presupuesto. Claro, pero non ten as facturas, el ten a recordación, pero si que Figuraba los la metros seriedade cuadrados. que na factura aparece o... Figuran los metros cuadrados del interés. Exacto. Estrutura de depósito de auga, si isto sabe que no ano pasado o Concello de Auga fixo unha etapa no depósito de Santo Estevo. Esa etapa estaba ao aire libre e era fundamental para que non se deteriorara, que estuvera no recinto pechado, que lle dera cobertura, eso, pues, os recintos, as paredes, o roxado, pues, unha estructura para proteger esa instalación que debíamos de facer e que además eu creo que está resultado en la que tuvimos ese problema de incendio que afectó tamén a esa etapa, pero xa está limpa, pero bueno, tamén hubo problemas, como saben, na etapa. A productividade administrativa, isto é por a elaboración, que me corrixa a secretaria, pero por a elaboración, o sea, por asumir funcións que son por encima do seu posto de traballo ou facer os traballos, moitos traballos de peche de orzamentos, exacto, o total anual, e se lle dá todo porque o peche do orzamento e da complexidade que traballa nun posto que non corresponde, que está facendo das súas competencias, pero está facendo un traballo que nese sentido que nos está vindo moi ben, porque por primeira vez en moito tempo tuvemos a complexidade no ano incluso. Despois, o Obradoiro, sigamos tendo sobre... Sí, claro, somos máis concellos e encima non somos o concello máis grande, se non vas a varias circunstancias. O Obradoiro, unha delas é que no final non se encontrou a cosa, o concello de Arouca, por exemplo, no principio non quería facer Obradoiro, o gobernador a súa alcaldesa no seu momento, e ademais a nos está, nos parecía bastante problemático levar esa xestión, nos parece máis a caído, facer o que facíamos antes, por outra banda, que era sumar, lembro varios obradoiros, está aí en San Xalde tamén, xa que o Concello do Barco, un obradoiro que solicitamos que tenga, tampouco temos unha reducción tan grande en realidade, porque son, en lugar de 3 especialidades, son 2, carpintería e xardinería. En carpintería vamos a ter alumnos tamén, vamos a ter alumnos nas 2 especialidades, que é un obradoiro que a nos beneficia bastante. Despois, as cuestións dos ondas facemos Vicente Pérez. Todo o tema dos generadores, efectivamente, cando foi na primeira data prevista para a sonda estación, que era o 15 de agosto, que foi o día que o Lume entrou neste concello, xa estaba todo montado, por tanto, había que pagar a infraestructura que se instalara, coa salvedade de que a empresa puxo tamén un palco que non nos cobrou. Entón, forramos o palco, pero con a cuestión de generadores, carpas e demais, e que hubo que asumila. É verdade que foi un gasto que despois, a través do convenio que asinamos coa Xunta de Galiza polos danos provocados nos incendios, recollía especificamente este tipo de cuestións, pois había unha actividade que non se pudiera desenvolver por mor dos lumes e demais, pois tamén asumían eso, por tanto, o Concello, neste caso, non nos costou nada directamente, sino que foi incluído con outras moitísimas cousas dese fin de semana, tamén en as xornadas de folclore, o día seguinte, que teníamos moitas actividades que xa teníamos programadas, xa montadas, que non se pudera desenvolver. Deses como do vertedoiro, pois non é un vertedoiro, son os 2 vertedoiros, o de inertes e o de residuos non perigosos, que máis alá dos traballos que se fixeron no vertedoiro de residuos non perigosos por parte da Diputación de Ourense, pois este Concello fixo moitísimos traballos, tanto no de abaixo como no de arriba. Albergue, despois dos conceptos, isto foi unha subvención que conseguiu no seu momento Luis Fernández Rudiña a través dun convenio coa Axencia Galega de Turismo e que incluía moitas cuestións, desde a nova climatización do sistema de calefacción para o albergue, incluía un mobiliario novo, se instalaron unha lavadora e unha secadora tamén, se puxeron gestores, creo que sí, efectivamente, cambiaron todas as camas, se pechou tamén, se pechou o espazo que daba a zona de abaixo, que provocaba moitos malos olores, tamén un provedor, e na que xa se fixeron os traballos ali tamén. Bueno, eu creo que, desde logo, os hospitaleros están moi satisfeitos e eu creo que toda a xente que está vindo tamén, porque somos alto de calidad, os invito a que vayan, porque eu creo que logo se así.
a promoción da Bacofesta. Festivaleros é o principal portal de actividade cultural que hai en Galiza. Si temos un relatorio que podo pasar o número de iniciativas que tuvo máis alá do que xa se fixo, o que incluía este traballo nun vídeo promocional que se vai a presentar este ano. Por eso aumenta o costo, non era tanto a promoción do ano anterior que se fixo, pero se aproveitou a Bacofesta, pues estuvieron grabando aquí durante toda a fin de semana para facer un vídeo que quede a futuro, que non con unha calidade, creo que máis que contrastada por parte de festivaleiros e que estuvemos valorando esa opción da Bacofesta ou a opción do vídeo, porque creo que son as dos actividades que máis nos diferencian, optamos pola Bacofesta porque era o que viña aí, pero tamén este propio contrato tamén inclúe promoción de eventos indexados centrada na Bacofesta, hasta 15 eventos máis do Concello ao longo do ano tamén se promocionarán no festival. O catering da segunda estación, pois a Xunta de Galicia paga os cachés dos grupos e este Concello paga moitas cousas de servicios complementarios, desde, non sei, os generadores, creo que non sei se podes incluir, bueno, moitas cousas. Sí, pero son costos. Ese catering, que me parece que son 570 euros, é para 48 personas. Si queres o escribo, Carlos Sáenz eran 13, Mondra 14, Agorafobia, los técnicos de sonido de producción, etc. Es decir, y creo que solo nos pasó, porque eso era el día 15 de agosto, y a las 11 de la mañana decidimos suspender. Eso é si está dentro do convenio, iso non obliga. Claro, o convenio nos obliga a nos a poner infraestructura de soporte, menos os cachés dos artistas. Pero catering, Claro. Si tes curiosidade, paso que está aquí. Opción vegana, por ejemplo. Hummus, guacamole, palito de zanahoria, lo que quieras. Igual que cuando é a xornada folclórica. A folclórica se pone unha serie de requisitos, entre eles poñer o escenario e poñer a gente. Que, por exemplo, eso non lo pasan. Non lo pasa, que era o día seguinte. Exacto. non o fixeron. Pero estaba previsto para... Pero o escenario estuvo ali. No, e a empresa ten que mercar a comida para darle, non... Es decir, tú, si tes unha actuación a partir das 6 da tarde, o vendres día 15 de agosto, parte do catering xa estaba. Só pasou. Despois, Cholenela. Pois Cholenela, se me piden a miña opinión personal, me parece un pouco abusivo non pola empresa, sino pola organización de Cholenela. Cholenela, o ano pasado, que non é o Manuel Respino, un grupo de profesores de distintos centros que levan moitos anos facendo Cholenela, que é unha actividade que creo que está moi ben, que nos disfruta muitísimo, que veo aquí ao Manuel Respino, que usted estuvo, que non sei, que casou, moita xente, e que non nos prestamos a colaborar sin saber o que supuña colaborar, esta é a realidade, pero tampouco o propio centro sabía o que era colaborar, e tengo que dicir que desde a propia dirección do Manuel Respino se excusaron con nós a cantidad de cousas que tuvo que asumir este Concello, porque eles, cando me transmitiron que iban a ser sede de Cholenela, non sabían que había que asumir toda esa cantidad de gastos, que logo chegou un momento que resulta que é costumbre que o Concello sí, que o Concello paga os hinchables, por exemplo. Isto nos dixo a organización de Cholenela, a nós e ao propio centro 3 días antes de que fora con ese tipo de cuestión. E logo o tema de baños sí que foi unha decisión do Concello, porque efectivamente os baños exteriores do Manuel Respino estaban habilitados, tanto desde a dirección do centro como desde a propia organización de Cholenela se nos dixo que só se pode, que eles preferían que só se usaran os baños exteriores, que non se accedera aos baños interiores do centro para que non movera nenos e nenas, non pai, non nais, bueno, pues circulando por dentro sin control, e nos pareceu que 5 baños eran poucos para 2 persoas, entón, xuntos. Eu creo que con bo criterio, porque se les deu uso suficiente, de feito a xente pues, quedou satisfeita. Pero, repito, hai moitos gastos de Cholenela que, si nos a priori soberamos que o feito de que se realizaran este Concello, a supoñer tanto gasto para este Concello, pois a negociación teria sido con certeza de outro xeito. Claro, no campo do baloncesto, pois é unha decisión do Concello, nunha actividade que se organiza coa colaboración do Concello, igual que facemos outro tipo de actividades.
pagos de Picantel, eran dúas subvencións, unha nominativa e outra obra que foi a través do Cooperou, se non me equivoco. Eran dúas complementarias, pero diferentes, como se tenían feito en outros casos. Unha delas incluía a adecuación, digamos, do espazo, que era a solera, o caucho, non? E os anclajes dos xogos dos nenos, e outro que eran as propias infraestructuras. Si foi a mesma empresa, neste caso, o taxi foi un día que a Xunta de Galicia non avisou do cambio de parada, non nos correspondía a nós, en realidad correspondía a Xunta de Galicia porque houve xente que apareceu. Podes explicar? Sí, mellor, sí. Paguei no euros. É que non Día lembro... 18 de outubro, que era a factura, cando se pudo facer o son da estación. Decidimos metelo na estación de autobuses que a finalidade non ten que cortar o tráfico. Que saber eso que genera. Que ocorre? Comunícase ya con mobilidade interpreta que non se pode abarcar na estación de autobuses aparcar. Coincidir. Non, houve unha mala transmisión, vamos a ver, Pois non sabe, claro, a mobilidade, cada vez que se utiliza a estación de autobuses que van ter que aparcar outro lado, como ben saben, se lles comunica por parte do Concello, nós lle transmitimos, como sempre, os horarios e os días nos que a estación iba a estar inhabilitada para o tránsito dos autobuses, pero eles se transmitiron ás empresas, pois olvidáronse da última línea, cortaron e pegaron, o sea, copiaron e non copiaron a última línea que decía que sería hasta ser cada tarde podían. E entón apareceu ali, creo que foi unha persona, non? Non, aconteceu que no primeira, claro, quedaron 5. Pero non ten máis. Conseguimos que, bueno, pero foi por esta cuestión, que non nos correspondía a nós, pero foi unha como así de... O taxista do bolo que foi o único que se atopou. Responsabilidade porque o acto era noso, en la que nos transmitiramos ben esa documentación. E a mellora enerxética do pabellón, a empresa adjudicataria foi Calasur. Sancións da Confederación Hidrográfica, acabo de ver aquí con a secretaria, creo que eran dúas, o sea, creo que non, eran dúas diferentes, sobre a edad, que como saben, sanción de forma reiterada. Eu creo que como Marquetén, aquí xa falamos como a comisaría de augas, precisamente porque o comisario de augas por outras cuestións, e tamén debatimos que eu creo que aquí o que hai é unha problemática coa utilización ambiental integrada que non se corresponde coa realidade de usos do Concello e, por tanto, debería que modificar esa utilización ambiental. A oficina de Diputación, o que non queremos é que lle caiga na cabeza. Temos posto en contacto con o noso grupo provincial, efectivamente, en todo caso, polo menos para que a consoliden, que non haxa unha problemática frente á seguridade pública como en este momento, que caen cascotes de forma reiterada, están colocando unidades nas casas comunales, etc. Demais, do código como son, eu creo que bastantes cousas, e ademais eu creo que non é cousa de unha pregunta que non teña usted que responder, vamos a facer esta mesma semana na Xunta de Portavoces e debatiremos e poder aportar tamén todo o que considere. Do campo de fútbol, pois se os focos non están cambiados, non sei, me sorprende, porque desde logo nos lle transmitimos o electricista municipal en múltiples ocasións que tiña que colocar esas luminarias que faltan. E do céspedes, si, nos lle transmitimos o deporte cultural, nos interese urxente, non? Porque se cambia ese césped, estamos en conversacións coa Diputación, trasladamos a memoria xa fai máis dun ano a memoria valorada da Diputación de Ourense, xa que nos dicen que si estamos con ellos, pero a verdade que agora usted sabe que o Concello non pode asumir esa obra porque agora non lembro, pero a memoria valorada debe andar cerca dos 200.000 euros o cambio de césped do pabellón, todo o campo de fútbol, perdón, como eso solo se pode asumir a través de unha aplicación de outra administración. É verdade que a Diputación de Ourense ten pagado céspedes, incluso campos enteros, ano tras ano, no plan especial de mellora de instalacións deportivas que ten. Nos temos transmitido ao presidente da Diputación que inclúa aí, e por ejemplo, entendemos que sí, pero até agora, pois aí no da Galiña Azul, igual, eu creo que me expliquei en outro día, pero se non repito aquí, non digo que sexa problema de limpeza, un problema constructivo, digo que como un edificio antiguo de unhos elementos de limpeza maiores que outros lugares porque se desfai. E esa mesma tarde, como que temos a comisión informativa, eu quedar ali con representantes
dos pais e das nais, con representantes coas, representantes neste caso de pais e nais que están no Consello Escolar, estuvamos mirando aí varias cuestións e a conclusión que chegaba máis a da limpeza que manifestamente mellorable, e neso estamos tamén, e veremos como solucionamos esa cuestión. Elas nos presentaron un montón de incidencias que entenden. Hai 2 ou 3 que son cuestións de rendimento que esperamos resolver nesta mesma semana, pois unhas unidades que houbera que se reparou a unidade, pero está sin preparar a plancha de Cladú e sin sanear. Esas cuestións atinxen o Concello, tamén desbrozar a parte de fora, non todos, bueno, todas as cuestións que nos competen a nos, pero sí que falaban de varias cuestións que son máis digamos, estruturais, e que queremos transmitir a Consorcio Galego de Igualdade de Benestar un informe da técnico municipal, neste caso, porque na última reunión que tivemos no Consorcio de Igualdade de Benestar, o que son as magnitudes da dirección, que eles non teñen previsto este ano orzamento prácticamente horas de mellora, prácticamente nada, que teñen 12.000 euros en todo o orzamento do consorcio destinados a obras de melloras, pero sí que nos deron a posibilidade de, se os concellos de transmitimos as melloras que consideramos necesarias a través dun informe técnico, les valorarán as que poden entrar en esas melloras, porque son acaídas da aportación que temos que facer dos concellos nas liquidacións semestrales que facemos o consorcio. Eso é o que vamos a facer, porque eu creo que hai, sobre todo, un par de cuestións que teñen a ver co cambio dos lavabos, do mobiliario, das formas na cociña que son fundamentales, porque esa cociña, por exemplo, está entre os deberes de estar igual que os sanitarios, e con isto, sobre todo,